Choque total entre o Concello de Vilagarcía e a Deputación de Pontevedra logo de que a cidade quedase fora do segundo plan extra da Deputación. Creo que poucas roldas de prensa o mellor din como esta. Creo que poucas. Son máis de entendemento que de confrontación. Vilagarcía quedou excluída deste plan logo de presentar un proxecto para a humanización das rúas Aduana e Cruz no Carril, pero que pedía unha axuda provincial de 540.000 euros. A Deputación considera incompleto e inexecutable. Decir moi claramente que a obra se vai a realizar sin axuda ou con axuda da Deputación. Varela avanza que levarán o goberno provincial aos tribunais. A única dúbida, que o falaba cos servicios xurídicos do Concello, é se merece a pena presentar recurso de reposición, porque temos dúbidas de que isto, dende logo, responda a criterios puramente técnicos. Pero, dende logo, que si está garantido é que vai haber un contencioso. O alcalde considera que estamos ante un veto da Deputación a Vilagarcía. Fala dun cambio de formas do goberno de Luís López cos concellos. Pero non o decimos solamente nós, o din os propios técnicos municipais, que os formas coa Deputación de Pontevedra cambiaron. O socialista pecha filas co traballo feito polos técnicos municipais. Si había unha discrepancia entre técnicos, que é o que se trata neste caso, que o técnico municipal entende que o proxecto estaba ben presentado e que a resposta estaba ben feita, pois no seu momento pois se propoñía se chamaba ao alcalde, se decía que así pois non se podería, non iba a ter o informe favorable. E pon en dúbida que algo así pasase nun concello gobernado polo PP. Creo que isto non é unha decisión inocente, creo que non é inocente que os dous únicos concellos que quedaran fora do plan extra sexan do Partido Socialista. E mesmo cuestiona que Luís López sexa quen de compatibilizar o cargo de presidente da Deputación co de líder dos populares na provincia. É compatible ser presidente da Diputación con ser secretario provincial do Partido Popular? Que pesa máis na toma de decisións? O papel do partido? Esperar uns bons resultados do partido na provincia? Ou o seu papel institucional? Dende a Deputación, entre tanto, defenden o traballo dos seus técnicos, explican que no caso de Vilagarcía non cumpriu coa documentación que se lle requiría. Un tema técnico, un tema do Concello que non, cando se lle pideu o requirimento, pois non aportou a documentación, eso está máis que claro. Bueno. O deputado provincial defende o compromiso do goberno de Luís López con todos os concellos da provincia. Non é un tema político, aquí no Salnés, dos 9 concellos, todos os tanto do PSOE como do PP, todos levan, menos neste caso Cambados e Illa, pero no anterior levaron. Cambados é outro concello que quedou excluído desta segunda convocatoria do plan extra para acondicionar a contorna do Pombal cunha zona de xogos, neste caso porque o orzamento que presentaron á Deputación era de 430.000 euros, mentres que o investimento mínimo exixido polo organismo provincial era de 450.000.